Ben, antes de pasar a debatir esta moción, hai unha petición de palabra por parte dun delegado de sindical en Universidade do Sopor, don Federico Choupa Ponte, ao abeiro do artigo 10 do Regulamento de Participación Cidadana. Quero manifestar sobre isto que non cumpre estrictamente a normativa deste regulamento, dado que isto ten que facerse con 2 días de antelación. Isto entrou hoxe tuvo registro de entrada, non obstante, dado a importancia que evidentemente representa este tema, a cantidad de traballadores que poden verse afectados, oxalá non, esta alcaldía considera que é oportuno que interveña. Non sei se está... Sí. Sí. Ten 5 minutos. Ola, boas noites. Dende a Asociación Sindical da CIGA en Universal Support queremos, en primeiro lugar, agradecer ao Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego por presentar esta moción que nos permite defender os nosos postos de traballo. En segundo lugar, ao Concello, por, a pesar das circunstancias que acaba vostede de comentar, admitir a trámite. En terceiro lugar, ao Pleno e a todos os seus membros por dedicarnos parte do seu tempo en escoitar o que nos queremos contarlles. A empresa a que pertencemos, Universal Support, é unha empresa de telemarketing que presta o seu servicio no polígono de Bergondo. Presta o seu servicio basicamente, fundamentalmente, para o Grupo Banco Popular. Tamén prestamos servicio en menor cantidade para outra entidade bancaria, a banca, e tamén para un par de empresas de servicios máis, que son Páxinas Amarelas. Somos 270 traballadores, 270 familias, basicamente das comarcas da Coruña e de Ferrol. En concreto, desos 270, aproximadamente uns 40, é dicir, un 15% máis ou menos, son veciños de Betanzos. Son xente de Betanzos, xente, en xeral, xente nova, entre 20 e 40 e pico anos, algúns con moita antigüedade na empresa. Queremos que unha cantidade importante. A nosa intención é presentar esta moción en todos ou en gran parte dos concellos das comarcas, e empezamos a presentar esta moción aquí en Betanzos, primeiro pola importancia do concello e segundo pola cantidad de traballadores que se ven afectados aquí, neste momento. Realmente, pola cantidad deles que son, entendemos que será bastante complicado que todos vostedes non coñezan a alguén, ben porque sexa familiar, ben porque sexa amigo, ben porque sexa veciño, que traballe en Universal Support, ou que teña un familiar ou algún familiar que teña algún traballador en Universal Support. Conto moi brevemente a situación da empresa. Somos unha empresa que pertencía históricamente ao Grupo Banco Pastor. Cando o Banco Pastor foi absorbido polo Banco Popular, pasamos a formar parte do Banco Popular, e fai 5 anos o Banco Popular vendeunos a unha empresa de servicios, unha multinacional de servicios, que é o Grupo Conecta, que presta servicio en todo o mundo. A vez que nos vendía, firmouse un contrato de prestación de servicios entre o Banco Popular e o Grupo Conecta, polo que durante 5 anos prestaríamos servicios de atención tanto a clientes como a oficinas de Banco Pastor e Banco Popular. Entendo que todo o mundo sabe que fai relativamente pouco, fai 2-3 meses, o Banco Santander comprou o Banco Popular. Curiosamente, o Grupo Conecta está participado nun 40% polo Banco Santander. Esa parte a puxo a venta recientemente. Ese contrato de prestación de servicios finalizou o día 12 de setembro, é dicir, fai 2 semanas. Dende entón, non sabemos absolutamente nada sobre o noso futuro. Todas as entidades, empresas das que dependemos, é dicir, o que queda de Banco Pastor, o que queda de Banco Popular, o Banco Santander como novo propietario da nosa carga de traballo, e a nosa empresa, Conecta, non nos informan. Non sabemos nada. Iso, lóxicamente, o que provoca é unha sensación de inquedanza, de temor, de medo á perda do posto de traballo. Solo un apunte: nos estamos residos polo convenio de telemarketing, co cal o salario que percibimos ronda os 800 euros mensuais. É dicir, un salario precario, un salario pobre, pero un salario, lóxicamente, imprescindible para manter unha vida mínimamente digna en 270 familias, 40 deles neste concello, 40 deles veciños de todos vostedes. Polo tanto, e remato, a nosa moción plantexa tres peticións. Confiamos en que sexan apoiadas por vostedes. Unha é o manteñimento da marca Banco Pastor aquí en Galicia, posto que entendemos, primeiro,
que a marca Banco Pastor é unha marca de prestixio entre a veciñanza e que mantela axudará a, entendemos, a manter a carga de traballo aquí e manter os postos de traballo. En segundo lugar, pedimos, solicitamos que na medida do posible se lle exixa ao Banco Santander como novo propietario do Banco Popular manter a carga de traballo que agora se presta aquí, en Galicia, xa non o traballo, a carga de traballo, porque se mantén a carga de traballo aquí e non se leva nin a Madrid, nin a Getafe, nin a Alcobendas, nin a Boadilla, nin a Sevilla, será, entendemos, máis doado que se manteñan os postos de traballo e incluso se amplíen. En terceiro lugar e por último, lóxicamente, defendemos manter os nosos 270 postos de traballo. Sabemos de sobra que esa decisión non se vai a tomar nin en Bergondo, nin en Betanzos, nin siquiera en Coruña ou en Ferrol. Seguramente se tomará, moi posiblemente, a 600 kilómetros. Pero tamén creemos que aqueles que teñen que tomar a decisión non poden pechar os ollos, nin poden tapar as orellas si aquí atopan un centro de traballo de moi bo nivel, con moitos anos de experiencia en servicio de banca, se atopan unha plantilla de 270 traballadores unida na defensa dos seus postos de traballo, e máis importante, se atopa detrás unha sociedade, unha veciñanza que o apoia, e sobre todo, e a iso vimos aquí, se atopa detrás uns responsables públicos, uns responsables políticos que están dispostos a apoiar este tipo de tema. Remato, tamén gustaríanos que se apoiara esta moción para que no día de mañán, cando indefectiblemente se teñan que cruzar pola calle ou no supermercado ou nas cafeterías, nas garderías ou nos colexios ao recoller as rapaces con aqueles veciños ou con aqueles familiares de veciños que traballan en Universal Support, vostedes podan ter a cabeza moi alta sabendo que fixeron todo o que está dentro das súas posibilidades, todo o que está ao seu alcance para que esas 270 familias, 40 delas veciñas de Betanzos, podan seguir levando un salario a final de mes, por moi pequeno que sexa, pero imprescindible, ás súas casas. De verdade, gracias por darnos a posibilidade de expresarnos. Moitas gracias, don Federico, pola súa clara exposición e oxalá a premonición que fai últimamente non se produxa e dentro dunha temporada non nos teñamos que lamentar desta situación. Moitas gracias. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Antes de comezar, agradecer que fixera unha interpretación flexível da normativa para permitir que o voceiro dos traballadores e traballadoras pudera chegarnos de primeira man as súas impresións e, obviamente, agradecerlles que viñeran hoxe aquí, que nos explicaran en vivo e en directo e de primeirísima man cal é a realidade da súa situación. E nós pouco máis que engadir realmente a esta brillante exposición que van de facer, instar a corporación a non pechar os ollos co que supoñería este peche na economía de moitas familias desta cidade e tamén na economía do propio municipio, como nos explicaba hai un pedazo o voceiro da empresa. Pedirelles o voto favorable a esta moción e máis nada. Portavoz de Betanzos en Común. Gracias, señor alcalde. Bueno, por descontado que vamos a apoiar a moción, como decía o portavoz do comité, da CIGA neste caso, hai familias de Betanzos afectadas, todos coñecemos xente, porque son moitos, e os traballadores basicamente son, como decía, Coruña, Betanzos, Ferrol, as tres comarcas. Entendemos evidentemente que hai que defender hasta o último posto de traballo que hai, porque estes postos de traballo e a perda deles son consecuencia da especulación co traballo. Ao final, como acaba de decir ben o portavoz, son salarios ínfimos ao final, por desgracia, e co que temos que convivir. Como me expresaron no meu grupo, evidentemente todo o noso apoio non só a moción, sino a todo o persoal, e salíndome un pouco de papel, hoxe tuvemos unha reunión e como presidente do comité me dixeron tamén que o comité de empresa de elaborados metálicos e mesa que transmitira evidentemente todo o apoio que nos tamén nos tocou do noso no seu momento. Nada máis. Portavoz de Betanzos, non. Esta moción, Betanzos Novo sempre está ca defensa dos postos de traballo. A globalización financeira que estamos a vivir ten estas consecuencias. Cada banco ten os seus servizos, en este caso telecentros, neste caso o banco comprador, neste caso
hai que lembrar que foi por €1, unha das cousas primeiras que fai é cargarse os servizos que ten o banco vendido para reducir costes, especulando así cos postos de traballo. Os 3 acordos para instar ao Banco Santander a manter a marca do Banco Pastor en Galiza parecenos boa e nada máis. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular también vamos a hacer nuestro voto favorable a esta moción. Entendemos que los acuerdos que aquí se detallan son plenamente conformes. Lo único que en cuanto a la exposición de motivos de esta moción, en la que nos han dado traslado, nos dicen que la empresa fue adquirida por el Grupo Santander en un 40%, un socio particular en un 20% y otro 40% restante entre varios administradores, parece ser. Entonces, por nuestra parte, queremos resaltar que en los acuerdos a lo mejor no sería solo instar al Banco Santander a mantener la empleabilidad de los trabajadores, sino que al parecer habría más administradores y también se tendrían que exigir a ellos. Nada más. Portavoz socialista. É fundamental para o progreso da nosa comarca, do noso municipio e, por ende, para a supervivencia das familias afectadas que se manteñan todos os postos de traballo. Se falaba cando o Banco Popular absorbeu o Banco Pastor, que se decidiu que aquí en Galicia se seguise ca marca Pastor debido ao bo resultado que tiña a marca e a confianza que tiña a veciñanza. Polo tanto, esta medida sería tamén boa para que a empresa Universal Sport estivera baixo a marca Banco Pastor para tratar de salvaguardar esos 270 empregos e, como non podía de ser de outra maneira, o Grupo Socialista sempre vai apoiar a defensa dos traballadores aos que se lle poida afectar o seu posto de traballo. Polo tanto, imos a votar, como non podería ser de outra maneira, de forma favorable a moción que presenta o Bloque Nacionalista a instancia da Confederación Intersindical Galega na empresa Universal Sport. Portavoz nacionalista. Portavoz de Betanzos, non. Portavoz de Betanzos, non. Portavoz popular. Portavoz socialista. Ben, o que manifestaba o portavoz popular, entendo que aquí hai un paso previo que é a adquisición do Banco Popular do Banco Pastor e despois ese grupo foi adquirido por €1 polo Banco Santander, co cual evidentemente estes Change-Gesbel, realmente o que estamos a falar aquí que ao final sempre terminan perxudicados os mismos, o sea, beneficiados os mismos e perxudicados os mismos. Esperemos que este desmantelamento que se ven a producir e no sector do banco especialmente que non siga por estes derroteros e que se poida manter os postos de traballo. Hai unha aprobación por unanimidade, señor secretario. Punto siguiente.